non está. Este cuarto, que era o seu, é dende hoxe un ecosistema inerte, agora que o seu corpo pediu papas. Hoxe morreron ela e máis a casa que habitaba. Así comeza A Casa Grande, a novela de Olaia Sendón, coa que foi finalista do Premio Xerais. Cando morre a nai, na Casa Grande só fican as fantasmas axexando tras as fendas. Estela, Marcos e Paulina, os tres irmáns, regresan á vila para repartir a herdanza. Mais cada obxecto agocha a pegada dunha memoria e a ameaza dun axuste de contas. Unha novela poderosa e íntima, unha narración chea de humor e verdades incómodas que fala da identidade e do legado emocional. Comezo a escribir dun xeito pouco ortodoxo, como, porque claro, pues no audiovisual o guión sempre existe, non? Pero bueno, está todo moi pautado e se traballa con estas etapas como moi definidas. E A Casa Grande non saliu dai, saliu dunha maneira moito máis orgánica. Eu traballei sobre unha frase que era a casa está a venda e cando se venda romperase o fío que une a familia coa vila. E a partir de aí eu comezo a escribir, comezo a definir os personaxes que me van saindo, estos personaxes van chamando a outros, entón o guai de todo que eu non me entero de que vai, o sea, de como acaba a novela hasta que acaba a novela, non? É dicir, vamos descubrindo, mentras vou traballando, vou adiantando as tramas, generando tal. Entón foi un proceso moi divertido, paseino fenomenal, pero claro, ademais era un proceso que me sacaba totalmente da miña zona de confort. Os meus avós morren e eu nese momento, cando os meus tíos e o meu pai poñen a casa a venda, penso que xa esa casa non vou a volver nunca, non? Entón, esta é a frase, e a partir de aí, pois, a novela empeza a vivir. O que si fixen, e tamén ven do final deste 50% de páxinas que eu me carguei, é cargarme toda a descripción das personaxes máis alá do que é estrictamente necesario. Entón, están moi valeiros de físico, por exemplo, non? E para que o fixen? Bueno, pois para que calquera vexa nos personaxes xente que coñece. Un apego a un espacio, hai unha memoria, bueno, hai un montón de cousas, non? Pero eu deixei que fluíran un pouquiño e o que me atopei ao final foi as obsesións que eu levo perseguindo toda a miña vida. Coa búsqueda de quen somos, a búsqueda de identidade a través da xente que nos rodea, pero tamén do espazo, dos obxetos. Para min era importante o feito de que os obxetos se disputen como memorias, non? Como parte da pertenza a unha familia, a unha atmósfera, bueno, pois eso, como parte da identidade de alguén, non? E claro, todo eso está circulando. E o humor é algo a min que me sorprende moito porque eu non pensei que houbera. Pero sí que é verdade que cando van lendo me dicen, no, o que máis me gustou foi que lle metías humor. E iso eu non tiña nin idea do que estaba a facer, non? Sí que é verdade que tamén un carácter moi galego, é dicir, cando nos enfrentamos a unha situación complexa, non? Todos tendemos a lixeirar un pouco isto a base do humor. Pareceme moi chulo pensar nesta mente colmea, non? En ver como no fondo vimos arrastrando pensamentos antergos, non? O sea, quero decir, as familias pois vanse diluindo, non? Os pensamentos antigos, pero siguen estando de alguna maneira aí a tua tataraboa, bisaboa, non? E por eso todos os personaxes se chaman igual, non? O sea, Estela, María Estela, Estela, Mamá Estela, o sea, quero decir, vou arrastrando un nome, non? Dende tempos atrás, que é sentenza por un lado, pero tamén é pertenza, non? Entón, aí está doble... É que o libro está cheo diso, non? En plan, apego e desapego, hasta onde quero formar parte, que necesito para ser individuo, non? E esa a loita que teñen os tres personaxes centrais e a solución que dá a páxina final, non? Que, bueno, non digamos máis, spoiler.